Saúdos, benvidos. Gabriel Iglesias, psicólogo e autor dunha tese que aborda os efectos psicosociais do uso de videoxogos en adolescentes galegos. Témolo hoxe con nós. Benvido, Gabriel. Moi bo día, gracias por invitarme. Como decidiches ese o tema da tese? Por que centras a tese nese tema? Pois, basicamente porque é algo que me gusta moito no meu día a día. E entón, pois, sempre tuve curiosidade, sempre pareceu un tema sempre moi polarizado, moi xente moi a favor e xente moi en contra, pero poucos argumentos científicos de peso. A tese ten unhas conclusións, unha moi xenérica, que é a opción preferida para un de cada tres adolescentes, non? Que levan máis de 6 anos xogando, e a mí xa me parece unha barbaridade, como nai, e que lle adican unhas 20 horas de media semanais, pode ser? Non tantas. Arredor dun 10% xoga 20 ou máis horas durante a semana, é dicir, de luns a venres, e preto dun 20%, máis de 10 horas durante o fin de semana, que a partir de aí sí que me parecen unhas cifras bastante importantes a ter en conta. A tese estudiaba como influía ese uso dos videoxogos en tres áreas, non? Como lles afecta aos rapaces e rapazas? Pois, o interese fundamental era entre tres áreas, como comentís: autoestima, habilidades sociais e rendimento académico. E o que atopamos foi que no tema da autoestima non hai relación, nin positiva nin negativa, e sí que hai unha pequena relación entre uso de videoxogos e habilidades sociais e rendimento académico. Moi pequeniña, pero parece que pode ser que uso de videoxogos conleve a unhas pequenas dificultades, tanto a nivel social como a nivel académico, pero xa digo, son moi pequeniñas en todo caso. Entre as conclusións da tese está que é preciso continuar investigando ese tema, non? En efecto, porque nos investigamos sin ter en conta outros factores, porque iba senos de mau, recién non tiñamos os medios para facer o mesmo tempo. E sería moi interesante estudar tanto, por exemplo, se hai adolescentes con problemas de uso patolóxico de videoxogos, como o control parental, é dicir, o estilo no que os pais e nais educan a seus fillos e fillas, porque pode ser que pensemos que un uso de videoxogos excesivo ou de moitas horas teña consecuencias negativas, por exemplo, no rendimento académico, pero mellor é un control parental deficiente o que ten como variables dependentes unhas peores calificacións e un uso de videoxogos. Como se levou a cabo a tese? Con moito esforzo. Pois a tese xestouse nun momento complicado, porque empezamos pouquiño antes da pandemia e entón, pois, eso deu-nos un pouco o traste con toda a temporalización que tiñamos prevista. E a tese, o ser tamén a tempo parcial, pois, levoume bastante tempo. O que máis me custou, sen dúbida, a recolecta de datos. Levouse a cabo entre os meses de setembro e decembro do ano 20, se non me equivoco. Entón, claro, xa non estábamos en confinamento, senón teria sido xa literalmente imposible, pero sí que hai moitas restriccións de mobilidade, de contacto social, e a xente estaba moi recelosa. Co cal, os institutos, que foi onde fun a picar á porta, estaban comprensiblemente, pois, negándose a participar. Institutos de toda Galicia? De toda Galicia. Estaba o confinamento de por medio, como ti ben dís. Ese confinamento alterou de alguna maneira os datos, o que ti confiabas que ibas a obter? Pois, o certo é que creo que sí, porque despois do confinamento, obviamente, pois, tuven que darlle un repaso ao marco teórico, que xa buscara información, pero claro, co confinamento hai que buscar novos datos para a nova realidade tan abrupta que estábamos vivindo. E ao parecer, o confinamento aumentou o tempo que a xente pasaba de media diante das pantallas e de uso de videoxogos. Entón, eu asumo que os datos están un pouco inflados nese sentido, en que os adolescentes xogaban máis, pero debido a que non podían sair á rúa, quedar con seus amigos, etc. Sería moi interesante realizar outra vez os estudios para saber se iso se mantén ou era simplemente coyuntural. E os adolescentes, unha cousa é que os institutos, cando chamabas, estivesen un pouco reacios, pero os propios rapaces e rapazas participaron de boa gana? Sí, realmente sí. Gustoulles moito, porque era unha enquisa sobre videoxogos, entón, pois, ao final, sí. Parecíais un pouco longa, porque recabamos moitos datos sobre rendimento académico, a nivel de notas en cada asignatura, entón, pois, eso sí que os custou un pouco máis. Pero a nivel de videoxogos, pois, encheron enseguida, a verdade. Había algunha opción para falar de temáticas de videoxogos preferidas ou non? Non, eso intentamos, fixemos unha primeira pilotaxe,
e había moitas dúbidas. Moitos alumnos e alumnas non sabían este videoxogo é deste xénero, é deste outro xénero. Entón, o que fixemos foi preguntar directamente polo videoxogo máis utilizado no último mes e codifiquei a mão os 708 persoas que tipo de videoxogos eran. Algo bastante terrible, a verdade. Despois, os rapaces, coñeceron o resultado final do traballo? Sí, realmente os centros que estuveron abertos a participar gustou moito a súa implicación, tanto a nivel de poñerme a disposición pues, diferentes clases, profesores, e tamén me preguntaron se les podía enviar os datos. Eu dixen, pues, encantadísimo, a verdade. Podes facer algún tipo de reflexión sobre esas conclusións finais? As conclusións finais son pois bastante sutis. Quero dicir, eu do que partín era que había pois unha polarización, como comentaba antes, moi grande entre detractores, sobre todo en prensa, que me atopei, moita xente que falaba de videoxogos pois un pouco dende a súa perspectiva ou que pensaba. O descoñecemento dos adultos, probablemente. E xente, pois, acérrimos videoxogadores que decían isto todo maravilloso, isto todo perfecto, e realmente, pois, o que atopamos é que a realidade é un tanto máis igual aburrida, como sempre. Hai moi pouquiña interacción entre os videoxogos e un bo funcionamento diario. E en canto a información, estudios, traballos de investigación, ti conclúes que é necesario continuar investigando, pero hai suficiente material? Eu coido que sí. O que sería moi interesante sería comezar a investigar o tema desde unha perspectiva un pouco máis unitaria. Porque o que me atopei, o facer a revisión bibliográfica, é que hai bastantes estudios, moitísimos estudios, pero son moi difíciles de sintetizar. Porque se usan diferentes metodologías, diferentes enfoques, e entón pues, é realmente complicado. E ao final o que é moi importante a hora de facer investigación é ter en conta que con os mesmos datos as conclusións poden ser completamente diferentes segundo se que irán interpretar. Bueno, entón, eso pasa en case todo, ¿eh? Falamos de tecnoloxía que está en constante evolución. Que prefiren para xogar? Eso analizáchelo. Os móviles que o teñen na man constantemente. Sí. Hai diferencias de xénero. Ao final, solamente analizamos xénero masculino e feminino, puxemos para outras opcións, pero o resultado de outras opcións foi moi pequeno, non daba para comparativas, e quedámonos simplemente con xénero masculino e feminino. E vimos que no xénero masculino xoga máis a través de consolas portátiles, consolas conectadas a televisión e ordenadores, e feminino a través de móviles. O cal, ten certo sentido, porque o xénero masculino, se non me lembro mal, un de cada dúas persoas considera os videoxogos como a súa principal ocupación no tempo libre, mentres que no xénero feminino unha de cada 10. Entón, se xogas habitualmente, che gusta, pois terás máis dispositivos máis específicos e especializados para dedicar. Pareceme un salto considerable, o sea, a diferencia entre rapaces e rapazas. Non contábamos a topar tanto, porque, se ben é certo que hai brecha de xénero, nos últimos anos foise reducindo, e actualmente creo que os últimos estudos no Estado español eran de 6 de cada 10 adolescentes masculinos e 4 de cada 10 femininas. Pero o que vimos foi completamente... Sí, moi descompensado. Un salto moi grande. Falábamos deso, da evolución das tecnoloxías. Eso pode implicar que estes datos en 2 anos non teñan nada que ver coa realidade. Sí, é correcto. E, sobre todo, co tipo de videoxogos utilizado, porque, por exemplo, un dos que saíu máis utilizados era o Among Us, non sei se pode sonar por aquí, pero creo que hoxendía está completamente desfasado xa. Iba che decir. E foi aí 2 anos a recolla de datos. E, bueno, tamén hai que tener en conta as melloras técnicas constantes, que iso tamén foi o que fixo que os videoxogos pasaran de ser un entretenimento de nicho a estar no día a día da sociedade, e penso que cada vez vai ir a máis. Gabriel, un placer falar contigo de videoxogos e abrir un pouquinho máis a mente e non tela tan pechada nese tema, que a verdade é que é certo que os adultos, sobre todo a partir dunha determinada edad, escoitamos videoxogos e pomos unha cruz vermella. Pois moitas gracias pola invitación e encantadísimo. A todos vostedes tamén, moitísimas grazas por acompañarnos un día máis.